E a sección de Cultura Científica desta mañá vai ser tamén moi musical. Manuel Vicente, moi bons días. Moi bons días. Moi musical e eu diría que tamén moi elemental, querida Xía. Sí, empezamos cun desafine. ¿Por qué estamos todos aquí? Porque somos científicos. ¿Y qué estudian los científicos? El universo. ¿Y de qué está hecho el universo? Me alegra que me lo pregunten. Tenemos antimonio, arsénico, aluminio, selenio, hidrógeno, oxígeno, nitrógeno y renio, níquel, neodimio, neptunio, germanio, todos juntos. Y hierro, americio, rutenio, uranio, europio, circonio, lutecio, vanadio. Solo los asiáticos. Y lántanos, miostato y radio. Aí temos a Sheldon, para os máis novos, Big Bang Theory, cantando unha canción sobre os elementos. E eu sei de xente nova que escoita esta canción e di que simpático este Sheldon que canta esta canción dos elementos. O que non saben é que non coñecen realmente a canción original que é esta. There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen, and oxygen, and nitrogen, and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, americium, ruthenium, uranium, europium, zirconium, lutetium... A canción é de 1959, o intérprete é Tom Leher, e daquela canta todos os elementos que se coñecían daquela na táboa periódica, que eran 102 ata o novelium. Rubidium, and boron, gadolinium, niobium, iridium, and strontium, and silicon, and silver, and samarium, and bismuth, bromine, lithium, beryllium, and barium. Tom Leher era científico ou era cantante ou as dúas cousas, Manuel? Era as dúas cousas. El era matemático, el estaba facendo o seu doutoramento en Harvard cando fixo isto, pero non acabou a súa tese de doutoramento. Realmente dedicouse á canción protesta. E facía a canción protesta con moitas cousas baseadas na ciencia. Resulta que non era demasiado ben comprendido na súa época. Resulta que hai unha crítica curiosa do New York Times que di que a musa de Mr. Leher non está limitada por factores inhibidores como pode ser o bo gusto. These are the only ones of which the news has come to Harvard. And there may be many others, but they haven't been discovered. Pois agora que xa coñecemos a canción dos elementos, a original, non? Hai máis versións? Hai máis, e tamén en castellano. Io protetiño, indio, gallo, iodo, itorio, itulio, italio. Ai, tioterio, piño, rubidio, borga, doliño, ñovio, iridio. Esta é Nacha Guevara, argentina, que colleu, fixo un espectáculo con temas de Leher. Yo me imaginé que les gustaría. Espero que estén prestando atención, ¿no? ¿No? Porque si no después van a tener que escribir 100 veces amo a la Junta de Comandantes. Como vedes, isto é dos anos 72-73, e claro, dicir eso de amo a la Junta de Comandantes, xa é un humor bastante sarcástico. O de Leher tamén era así, porque, por exemplo, ten outra canción na que fala de Bonhoeffer, que foi o que creou el lanzaba os misís V2 alemáns, era nazi, pero logo contrataron para lanzar os misiles. Realmente a carreira espacial europea empezou, americana empezou por home este. E resulta que na súa canción Leher di que, que el lanza os proxectís e logo non lle importa onde caen, que é cousa de outro departamento. Esta é a clase de humor que tiña o home este. E cando Tom Leher fai esta versión, non dicías que só se coñecían 102 elementos da táboa periódica, agora son 118, non? Pois sí, son 118. E resulta, claro, escudando cancións que teñan os 118 elementos que a táboa periódica completa, o máis actualizado é isto. La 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 la. There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen, and oxygen, and nitrogen, and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and esta máis rápida de toda, en apenas 30 segundos di os 118. acetyl, and radium, and gold, and protactinium, and indium, and gallium. Ela é Helen Harney, ela é física e comediante británica. We've got lawrencium, meitnerium, dumpstadium, seaborgium, rutenium, and dubnium, fluorovium, and borium, copernicium, livermorium, and hassium, rutherfordium, ununtrium, ununpentium, ununseptium, ununoctium. Okay, those last four just haven't got their namesake from the chemistry consortium. Suggestions welcome.
Bueno, esta é con ukelele, versión con ukelele, ultra rápida, 118 elementos. O que pasa é que hai un pequeno detalle, a letra está en inglés, pero ao final, nos últimos elementos, di un untrium, un pentium, un septium, un octium, que realmente non son nomes de elementos que agora estean na táboa periódica. Explico a historia. Resulta que os últimos 3 elementos que se incorporaron á táboa periódica, que foron o 113, o 115 e o 117 e o 118, os últimos 4, mellor dito, pois cando se aprobou que se iban a meter neses oquiños da táboa periódica, se lle puso un nome provisional. Ese nome provisional era un nome sistemático. Quere dicir que, por exemplo, cando dis un septium é un 117. Pero logo, hai 2 anos, a IUPAC, que quen pon os nomes a todas estas cousas, decidiu xa poñerlle os nomes oficiais. E os nomes oficiais foron o nionio, o moscovio, o tenneso e o oganeso, que son nomes que, bueno, que son un pouquiño raros e que, para saber de onde ven a súa orixe, lle preguntamos a Marcelino Maneiro, que é profesor de Química Inorgánica na Universidade de Santiago de Compostela. Nión é un dos nomes que ten Xapón, Nión ou Nipón. Se fose Nipón, pois o símbolo do elemento probablemente teria que ser NP, e NP xa existe como Neptunio. Por iso se elixiu Nión, porque o símbolo vai a ser NH, que é un símbolo que aínda non tiñamos na táboa periódica. Moscovio, pois porque un dos grandes centros de investigación que están traballando no descubrimento destes novos elementos está na rexión de Moscova, o centro de Dubna. De feito, Dubna pois tamén se utiliza pois noutro nome xa descoberto anteriormente, o 105, que é o Dubnio. O nome de Oganeson, que é o 118, ven de Yuri Oganesian, que é outro científico ruso que foi dos que estivo traballando durante moitos anos na obtención destos elementos. En galego, ademais, temos, por exemplo, o moscovio, evidentemente xa pensamos en Moscova, non? Para os castellano falantes, o mellor un pouco máis complicado porque pensan en Moscú, pero neste caso aí temos unha pequena ventaxa. O que acontece cos nomes destes últimos elementos, bueno, aquí faltaba o centro 14, que xa estaba antes, aí saltaron ese, pero xa están todos. O que ocorre é que lle dan nomes ou ben de físicos que participaron no seu descubrimento, que son equipos moi grandes. Todos estes elementos son elementos artificiais sintécticos que se fan en grandes instalacións científicas de aceleradores de partículas que teñen moi poucos países. Eses moi poucos países son Estados Unidos, Alemanha, Xapón e máis Rusia. Entón, moitos dos elementos veñen nomes precisamente das rexións ou dos sitios onde se fan eses elementos. Se nós tivéssemos un Santiago, pois ao mellor podía haber un elemento que fose Santiago, outro Coruño e outro Galicio. Pero non é o caso. Pero hai máis curiosidades ao fío dos nomes dos elementos en galego. En galego hai un comité que depende, que é o Termigal, que contacta con científicos ou con investigadores tamén galegos, un pouco para poñerse de acordo. O criterio en galego é respetar, na medida do posible, o topónimo. O topónimo o nome da persoa, non? Quero dicir que si o ganeso, pois, que ven Oganeson, non? O nome do elemento. Si ven de Oganesian, e Oganesian ten 2 S's, non? Que é un apelido dun científico ruso, pois entón en galego consérvanse os 2 S's, porque corresponde a un apelido dunha persoa, non? Entón, respétase. Cousa que, por exemplo, non se fai en español. En español hai unha tendencia a eliminar aqueles grupos, eses dobles S, por exemplo, pois en español é Oganesón, con un só S, pois para adaptar un pouco a fonética en español, non? Sin respetar os 2 S do apelido original desta persoa, deste científico ruso. Claro, entón, por exemplo, temos, en canto á grafía destes novísimos elementos en galego, temos Teneso, que ten 2 Ns e 2 S, non? Pois sí, isto que acontece con Teneso tamén, porque ven de Tennessee, de Estados Unidos, e se mantén a grafía. Faise en todos os elementos en galego, menos curiosamente en Rodsenio, que tiña que ser con G,
pero aí cambiaron a norma e faise con xe. Entón, para quen faga encrucillados, pois, bueno, ten que coñecer moi ben cales son os nomes que dan orixen os nomes da táboa periódica, porque senón vaise perder. No caso de Oganeson, pois que é o elemento 118, en este caso non é Oganesio, sino que é Oganeson, porque é un elemento do grupo dos gases nobles, non? Entón, pois por nese grupo que está formado polo neon, polo argon, polo krypton, polo xenon, polo radon, pois entón utilizamos o ganeson para que haxa unha estrutura, certa coherencia co nome de gas noble. Pois aquí estamos alrededor dos elementos da táboa periódica, pero Manuel, todo isto ia de cancións, non? Así que volvendo á canción dos elementos original de Tom Lehrer, sabes como se lle ocorreu esa idea, non, de facer esta canción? Sí, el contouno. A idea de facer enumeración de cousas, el colleu unha tonada que era coñecida por aquela época que se chama Tchaikovsky e os outros rusos. You know, I like that music. Who wrote it? Tchaikovsky! Tchaikovsky? I love Russian composers. E aí van 50 nomes de compositores rusos. Esta é unha produción de Broadway do ano 41 de Ira Gershwin, que é a irmán de George Gershwin, e música de Kurt Weill. There's Winkler, Bortny, Rebekov, and Yinsky. There's Metler, Balakirov, Zolotarev, and Kvoschinsky. And Sokolov, and Kopolov, Tukhelsky, and Kranovsky. And Shostakovich, Borat, Inglier, and Novakovsky. There's Lyudov, and Karganov, Markeyevich, Panchenko. And Dargumisky, Chervachevsky, Ryabin, Vasilyenko. Stravinsky, Rimsky, Kosakov, Kuchorky, and Grechaninov, and Glazunov, and Cesar Kvikalinikov, Rachmaninov. Stravinsky, and Grechaninov. Ramchinsky, and Rachmaninov. I really ought to stop the subject has been broken. Paninov, Stravinsky, Grechaninov, Ramchinsky, Rachmaninov. I better stop because we feel we all have undergone enough. Esa foi a inspiración da idea de xuntar moitos elementos, pero realmente a música, a tonada, tampouco é de Lehrer, é de antes. I am the very model of a modern Major General. I've information, vegetable, animal and mineral. I know the kings of England and Dakota fights historical from Marathon to Waterloo in order categorical. Esta é a opereta cómica de Gilbert e Sullivan, Os Piratas de Penzance. About polynomial theorem I am teeming with a lot of news. With many cheerful facts about the square of the hypotenuse. Esta é de 1879 e é a peza que se titula I am the very model of a modern Major General. No meu inglés, que ven dicir son un modelo de general de división moderna, que ademais fala dun general que sabe un montón de matemáticas, o teorema do binomio e moitas cousas. I am the very model of a modern Major General. Pois imos seguir poñendo música. Thank you. You may be interested to know that there is an older, much earlier version of that song, which is due to Aristotle, and which goes like Esta é unha versión diferente que ten Lehrer. A versión aristotélica. There's earth and air and fire and water. Aire, fogo, terra e lume, os elementos aristotélicos, que é a versión curta que sería a táboa periódica nos tempos de Aristóteles. Pero penso que ainda nos queda unha por escoitar, non? Que realmente é a versión da canción dos elementos que máis che gusta, Manuel. Pois sí, con diferenza é a que máis me gusta. Holmio, bismuto, hafnio, herbio, fósforo, francio, flúor, terbio, manganeso, mercurio, molibdeno, magnesio, disprosio, escandio, Este é o compañeiro de aventuras César Goldi, que na gala efervescente que fixemos de 10º aniversario no Teatro Principal hai cousa máis dun ano, pois nos deleitou coa primeira versión que eu coido que coñezo, que ten os 118 elementos en todo o mundo, cos nomes de Yupac que son, e ademais en galego. Pois imos quedar escoitando a César Goldi, esta estupenda colaboración musical de cultura científica desta mañá, Manuel Vicente. Escoitámonos a vindeira semana. Ata vindeira semana. E argon, krypton, neon, radon, xenón, carbón, rodio, cloro, cobalto, cobre, wolframio, sodio. Na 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 na. Actualización. Laurencio Minerio Darmstatio.
Xa me gustaría ver a boa pronunciando Darmstadtio. Se Borxio, Roinxenio, Edubnio, Flerobio, Eborio, Copernicio, Livermorio, Jasio, Ruderforio, Organeso, Neteneso, Moscovio, Rijonio, moi sinxelos de aprender con este recompilatorio. La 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 la.